Cinco fanequeiras converteránse en puntos violetas durante a festa da Dorna. Contarán con persoal formado para actuar contra posibles agresións sexuais durante esta festa. A cofradía da Dorna, Mulleres en Acción e o Concello de Ribeira únense para crear cinco puntos violeta que estarán activos durante a sexta sésimo cuarta da festa da Dorna que arranca mañá. A través destes puntos búscase dar apoio e previr a violencia sexual con carácter informativo, con carácter sensibilizador, porque, bueno, vendo a situación que, que estamos vivindo, eh, pensamos que cando empeza unha festa que vai xuntar a un montón de, de xuventude como a festa da Dorna e outras festas que hai no noso Concello, pois é eh, unha labor de, de das institucións e unha labor das administracións sensibilizar e concienciar eh, para poder impedir certas agresións sexuales que se están dando e por eso eh, a Festa da Dorna que é unha entidade bueno, moi arraigada en Ribeira túa pues, eh, tú ben xunto con Mulleres e Acción e, eh, cinco locales de hostelería pues, eh, poñer en marcha esta campaña que serán a Tasca do Barbanza o Cocoluche, a Galeguiña o Desván e a Recobeira. eh, En esta campaña vai haber, como dixo a Concelleira vai haber cinco cinco fanequeiras que serán de puntos violeta fixos que foron seleccionados pola adorna pola de forma estratégica pola súa situación e eh, que terán un personal totalmente for, bueno, formado que levarán estas chapas que, que vedes aquí dodes calquer muller que se sinta acosada ou que este sufrindo violencia poda chegarse a estos puntos lila e falar coas persoas que teñan as chapas. A presidenta da cofradía da Adorna, Sara Sevilla, sinalou que están moi contentas coa campaña pola súa importancia. Ademais, anunciou outra medida que impulsa tamén a real e ilustre cofradía da Adorna. A parte, nós tamén fixemos eh, en todos os bares, todos os bares de Ribeira que, colabo, que están colaborando coa Adorna, teñen unha pegatina nos baños das mulleres nas que teñen unha palabra, que a palabra é auga violeta, que eh, con tal de chegar a unha barra dun, do bar e pedir auga violeta, o camarero, camarera, xa sabe que esa persona pois está mellor pasando por un peligro, por unha agresión ou algo e entonces, pois si sí, que vai a, a unha man para para axudar, pois chamar a policía ou bueno, xa Xa, lleva, xa llevamos a informar despois do que teñen que facer. As persoas que están traballando nesas fanequeiras van ter unhas instruccións de como tratar as víctimas se hai alguna víctima que se presenta ali a pedir axuda. Pero tamén estas instruccións poden seguir servir para calquera persoa que se atope cunha víctima. O primeiro que teñen que facer é facer que esa persoa se sinta, esa muller se sinta segura eh, que eh, que hai que creela sempre eh, sin sin e eh, non esquecendo nunca que ela é a víctima que ensinalou que hai que comezar a poñer o foco nos agresores e non nas vítimas. Ademais, o Concello de Ribeira contará con puntos violetas neste verán que son eh, cinco punto, perdón, tres puntos violetas que van a estar eh, ubicados eh, no punto de, de atención continuada, no Centro de Salud de Ribeira, no Hospital do Barbanza e, e tamén na Policía Nacional. Eh, trátase bueno, dunha campaña como decía antes, pues de sensibilizar e informar eh, para evitar eh, esas agresións sexuales e onde calquer persona que se achegue ali pues eh, vai encontrar un tótem onde te vai a ter uns tríticos informativos, este sería o trítico.